O BNG critica os orzamentos da Xunta por non contemplar proxectos destinados a recuperar a produtividade nas rías e ampliar o chan empresarial. Irreais. Así cualifica o BNG o que destina a Xunta de Galicia á comarca do Barbanza nos presupostos do próximo ano. A comarca está moi mal representada neses orzamentos en xeral e con moi pouca presenza significativa de proxectos que non respostan, evidentemente, o que agardábamos que representaran. Entre eles, nos orzamentos do Goberno autonómico non están contemplados a ampliación de chan industrial ou medidas para paliar a crise de produtividade nas rías de Muros, Noia e Darousa. De cada vez máis perda de produtividade nas rías. De cada vez menos persoas podendo vivir das nosas rías. E vemos como todo o que ten que ofrecerlle a Xunta de Galiza é, nunha pasada reunión o pasado martes, todo o que ten que ofrecerlle a Xunta de Galiza neste momento é que van a estudiar a posibilidade de contemplar algún paro biolóxico, que está moi ben se a xente non pode traballar, pero nós o que queremos é que a Xunta de Galiza leve a cabo os estudios necesarios para poñer a producir a ría como hai uns anos producía e agora mesmo está absolutamente deserta en ese sentido. A parlamentaria do Bloque, acompañada polos diferentes membros da comarca, tamén incidiu en outros proxectos que non contempla a administración pública como melloras da seguridade na AC 305, o mantemento dos portos ou os problemas nos centros sanitarios, onde volveuse a ir á luz a ampliación da área de hospitalización do Hospital do Barbanza. Anunciada por Feijóo no ano 2020. Claro, en plena precampaña electoral, no 2020. No 2021 e no 2022 figuraron para este mismo tema, ampliación da área de hospitalización do Hospital do Barbanza, 589.000 euros, no 21 e no 22. Non se investiron en nada, ali non se moveu un ladrillo. En 2023 rebaixan a partida e poñen 200.000 euros, ni un duro, non hai nada, non hai absolutamente nada no Hospital da Barbanza. E neste ano, para marear a perdiz, introducen 300.000 euros que, supoñemos nós, irán a parar ao mesmo sitio que foron todos estes que os acabo de nomear. É unha auténtica burla e unha auténtica falta de respeto en un hospital donde levamos dito moitas veces que ten moitas carencias e donde eles mesmos, o señor Feijóo, foi o que prometeu esa ampliación da área de hospitalización que seguimos agardando. E tamén nesta materia valorouse o proxecto da residencia de maiores de Ribeira. O Goberno da Xunta e a propia Conselleira de Política Social, que, por certo, é ribeirense, nos explicase onde aparecen. Aparece unha partida de 2,5 millóns de euros para unha residencia na provincia da Coruña, nomeada así tal cual. Pero non aparece que sean para Ribeira. E por que a venden? Por que venden que vai a ser para Ribeira? Non temos por que fiarnos deles. Saben por qué? Porque o ano pasado, para unha residencia da provincia da Coruña, designaban 4,7 millóns de euros. E dixeron que era para a de Ribeira. Donde están? Os nacionalistas galegos teñen previsto propor iniciativas tanto para recuperar a produtividade das rías, así como enmendas de proxectos para os orzamentos da Xunta do 2024.